Amicos viviu momentos complicados durante a pandemia. As súas instalacións estiveron pechadas a cal e canto ca aparición da COVID-19. Na súa residencia en Comoxo mesmo algún usuario e traballador resultou contaxiado, aínda que a día de hoxe a situación xa está normalizada. Durante este tempo as actividades nos dous centros de atención diurna e no centro ocupacional, tanto en Oleiros como en Comoxo, víronse tamén suspendidas. Pero pouco a pouco están recobrando a normalidade. Todo isto que nos fixo é darnos conta que estamos aquí para apoiar as persoas e que temos que ir modificando as nosas intervencións en función do medio no que nos vivimos. Entonces, para nós é moi importante a autodeterminación e que as persoas con discapacidade podan decidir e ser apoio no seu plan de vida. Entonces, todo ese traballo que tiñamos antes do COVID, no que eles podían escoller que actividade facer, en que taller participar, en que proxecto, digamos, ser o líder, todo isto veuse un pouco paralizado, un pouco modificado, digamos. Para algúns dos usuarios, a actividade no centro xa se botaba de menos. Eu de estar na casa non son pouco, pero costou Dios se axuda. Estuvimos debuxando, a veces xogamos a algo, ou tuvimos que axudar os nosos pais a moito tempo. Sí, os primeiros meses non tanto, pero últimamente xa estaba con ganas de volver. El lavo a man, el carbón, el papel, el cacarilla. Como eles ben explican, a situación non é igual que antes, e tanto os usuarios como os profesionais que traballan nas instalacións deben extremar as medidas de protección e hixiene. É algo ao que deben de acostumarse. O uso da mascarilla, que parece que sea un elemento máis do noso día a día, pois un continuo de toma de temperatura para controlar síntomas, controlar outros síntomas como pode ser dores de cabeza, diarreas, tos, falta de fatiga ou respiración, para realmente calquer síntoma que pode ser compatible co COVID facer o procedimento, non? Que avisar aos servicios sanitarios e proceder a actuar en consecuencia. Polo de agora, a actividade está a un 50% da súa capacidade, segundo marcan os protocolos establecidos pola Xunta de Galicia, pero confían en poder ampliar a actividade ao 75% no mes de agosto e chegar xa ao 100% no mes de setembro.